De algún xeito nos compartimos un soño que parecía impensable no seu día. Me lembro de facer cola para asinar, para facer o pedimento que no sur de Galicia tamén houbera universidade. Hoxe é un día de homenaxe a todos os que fixechedes posible isto e tamén vos vou facer un pedimento, claro, levando a camiseta da Uigo, que estou seguro que ides facer, que sigades traballando na sociedade para que todo o mundo saiba que nós somos unha institución aberta, unha institución participativa, unha institución que quere facer as cousas cada vez mellor e que queremos servir a Galicia. Falaba de Ourense e Pontevedra, servimos a Galicia, servimos a España, servimos a Europa, pero lóxicamente queremos ter un efecto moi importante na sociedade do sur de Galicia. E eu de verdade que me sinto moi orgulloso de todos vós porque a universidade que somos e a que aspiramos a seguir sendo sería imposible sin a voso labor durante todos estes anos. Así que de corazón, dende o equipo de goberno, moitísimas grazas e a seguir traballando pola Universidade de Vigo. Sempre o Vigo.